Ricardo Carballo Calero, Letras Galegas 2020. Unha das figuras máis influentes da literatura, a cultura e a lingua galega. Aínda que a data de celebración das Letras Galegas aprazouse para o 31 de outubro, o Concello de Allariz, con esta montaxe audiovisual, quere sumarse ás moitas iniciativas xurdidas durante o mes das letras. A situación actual coa pandemia que nos estamos enfrentando non debe facernos olvidar este día tan sinalado, e o manifesto publicado en forma de carta aberta a Carballo Calero ofrécenos unha boa reflexión. Acumulamos anos e anos de incumprimento sistemático das escasísimas normas favoráveis ao uso social e público do galego. E somos nós, galegos e galegas, os lexítimos propietarios da nosa lingua. Somos igualmente os responsáveis de que ela perviva non como unha reliquia ou un monumento literario, senón con toda a práctica que aínda lle falta, para a fala, para a escrita, para ouvila e para lela de forma xeral. En definitiva, para a vida de todos os días e para toda a sociedade. Carballo Calero é un dos intelectuais máis relevantes do século XX en Galicia. A súa prolífica obra abrangue todos os campos: poesía, novela, teatro e ensaio. Membro do Seminario de Estudos Galegos, do Partido Galeguista, da Real Academia Galega e da Academia das Ciencias de Lisboa. De pensamento crítico e fiel defensor da normativa reintegracionista. É membro de honra da Asociación Galega da Lingua. Foi o primeiro catedrático de galego da Universidade de Santiago e colaborou na redacción do Estatuto de Autonomía. A lingua galega, para viver, debe sobreviver. El mesmo recoñecía que o seu lado máis íntimo está reflexado na súa poesía. En 1931 publica o seu primeiro poemario en galego, Vieiros. Outras obras poéticas del, O silencio axeonllado, Salterio de Fingoi, Cantigas de amigo e outros poemas. Aínda eu podería ser feliz. Un ano, un mes, un día. Se os males non viñeran todos xuntos, se non fosen tan solidarios, se me batese cada vez un só, ou dous, ou tres, ou catro, ou cinco, ou seis, aínda enduraría e aprendería a vencelos, a esquecelos, a ignoralos. Aínda podería ser feliz. Des que vin Tristán a súa namorada, e oculto no meu corazón levo ese amor. Isolda Loira lexiume entre as súas servidoras para ir vía con ela a tintaxear na negra nave en que Tristán chegara. Isolda Mai confioume o filtro máxico que o día das bodas os noivos tiñan de beber para amárense sen desfalecemento de por vida. Criámonos xuntos, e parecía que éramos paxariños da mesma posta. Mas chegou un tempo en que nos xebramos. Eu a unha banda, todos os máis a outra. Como eu me resistía feramente ás vosas picoadas, deixástesme no niño só. En bandada abandonastes o quentor materno, xa poliños andados, e fundastes unha colonia co antigo nome. Carballo Calero, como casi todos os grandes escritores da preguerra, entendía que a construcción dun teatro nacional era unha labor coa que había que contribuir. 4 pezas, teatro completo e os xefes a súa derradeira obra dramática. Publica no 51 A xente da Barreira e con Escorpio acada o Premio Nacional de Literatura. Lembranzas. Acobadada na fiestra, os ollos a vagar na vermella luzada do solpor, a dona da Barreira agardaba a volta do seu home, que tiña que vir aquela serán da feira de Leixós. Unha pasada esbarante despertou non intre das súas silandeiras lembranzas. Rosario remexía mainamente na casa. A cuñada tiña nas súas mans todo o goberno. Cando Mercedes entrara na Barreira como muller de don Armando, traguía moi ben deprendida a lección que lle deran os seus pais. Muro da Rouqueira. Os fortes tumbos dados na portada coas culatras dos trabucos espertaron a don Xosé Manuel. Non era o pesadelo medoñento da dona que tantas noites se erguera no leito, no que se deitaba axiña para recoller o sono na mentres no seu carón latesaba o corazón alporizado da muller.
esta vegada era a realidade a que chamaba a porta. Abaixo latricaban Maripepa e o seu home. Ouveaban os cans. As criadas berraban pola escadeira. Rosario erguérase. As súas pasadas esvaraban polo pasivo. Dona Mercedes, que no primeiro intre tiñase asulagado baixo as mantas, choutara logo ao chan cabo do marido, e apertada a il tremaba de friaxe e de medo. O cincel escorregou como unha delicada caricia, como unha ternisa lexía por aquelas mexelas, por aquela fronte, polo colo aquel, os amores e odios. Non foi un aprendiz, non foi un mozo, foi un grande artista descoñecido, na plenitude do seu genio, na declinación da súa vida, que labrou esa cabeza de muller, na que con un sabor de realidade singular de Susana estatuaria grega, triunfa en de ben o símbolo da mocidade, na lediza da perfeición e na saudade do adeus. Como sei moi pouco da vida de Escorpio, fora do que vexo, e se trata dunha personalidade moi pouco transparente, tería de inventar moito, tería de inventarlle unha familia, unha infancia, uns amigos que completasen coa súa visón, a miña propia visón. Sería unha composición polifónica, unha narrativa en que houvese moitos narradores. A súa obra ensaística e creativa é amplísima e fundamental para a literatura galega do século XX. Mais hai unha tradición que aspira a outra fortuna para o galego. Esa tradición, a de Murguía e a Academia Galega, a de Risco e a revista Nós, a de Vilar Ponte e as Irmandades da Fala, a de Otero Pedrallo e o Seminario de Estudios Galegos, para non citar senón figuras e institucións científicas e literarias, propugna o galego como lingua de Galiza. Para os que nos educamos nese ambiente, non hai outra fórmula satisfactoria. Non vemos a Galiza falando noutra lingua que o galego. Unha achega infantil á creación literaria de Carballo Calero. As pitas baixo a choiva. Moito quería eu os animais. No curral pasaba unha gran parte do meu tempo ollando para as galiñas. Vías escarabellar na terra en procura de vermes e miñocas. Botáballes o millo. Recollía os ovos que anunciaban co seu alporizar cacarexar. Persoeiros relevantes da cultura defíneno como galeguista, Filólogo, Independente, honestidade, profesor, poeta. compromiso. Todo isto é Carballo Calero.